Bueno, pois nada, un ano máis percorrendo o Camiño de Santiago. Estamos prácticamente no mes de suño e un mes fantástico para coñecer Galicia, esta Galicia calidade que cada vez máis xente ven a visitar. Estamos subindo en xente que ven a Galicia, casi o 30% xa nos visitan do estranxeiro, e o que veñen é a percibir que aquí vívese de outra maneira, con tranquilidade, con calidade, con paisaxes, con hospitalidade. Polo tanto, invito a todo o mundo a aproveitar este mes de suño, que ainda non hai moita xente, para disfrutar, por suposto, os galegos. Temos que coñecer Galicia, os do norte ir ao sur, os do sur ir ao norte, e, por suposto, tamén o resto dos españois e a tantos estranxeiros que veñen a ver esta Galicia calidade, esta Galicia que merece a pena visitar. Por lo tanto, agora que estamos a un ano e medio do Xacobeo, hai que disfrutar con sentidiño este turismo sostible, este turismo que temos que coidar e que supón a parte moi importante da nosa economía. Ten que seguir medrando paseniñamente, compatibilizando, por suposto, o coidado do noso co acollemento a xente, e, por lo tanto, este é un mes perfecto para facelo. Seguimos camiño.